Como se fai un comentario de texto en filosofía? O comentario de texto ten que ter 4 partes ben diferenciadas. A primeira é a introducción. Na introducción debes explicar o contexto histórico e cultural do autor ou autora que vas comentar. Debes explicar tamén o contexto filosófico, é dicir, que filósofos da época lle influen. Debes explicar tamén un pouco a biografía e as obras principais do autor. Unha vez que rematas coa introducción, pasaríamos á análise do texto. Debes explicar a idea principal, ideas secundarias, estructura do texto, os conceptos clave que aparecen no texto e que tipo de texto é, se argumentativo ou expositivo. Unha vez feito isto, indicando as liñas nas que están as ideas principais, debes desenvolver o que coñeces do autor, é dicir, debes facer o desenvolvemento, explicar as ideas que aparecen no texto de maneira profunda co que estudaches na casa. Unha vez que expliques ben todas as ideas do texto, pasaríamos xa á conclusión. Na conclusión, explicas a influencia que tivo ese autor ou autora no resto da historia da filosofía, é dicir, nos autores posteriores, e tamén podes traer o tema á actualidade. Na PAU de 2026, o comentario de texto vale 4 puntos. Tes opcionalidade, é dicir, podes escoller entre 2 textos, un deste textos pertence ao bloque da esquerda e outro ao bloque da dereita. Onde podes atopar estes 2 bloques? Na páxina da CIUA. No bloque da esquerda temos os seguintes autores. Temos o tema Cosmos, realidade e coñecemento en Platón. Platón, ética e política. Descartes, o método científico e a evidencia do cogito. O liberalismo político e contractualismo de Locke. A ética formal en Kant, o imperativo categórico. Alienación e ideoloxía en Marx. A crítica ao totalitarismo, a condición humana en Hannah Arendt. O desenvolvemento contemporáneo do feminismo en Simone de Beauvoir. E no bloque da dereita temos física e metafísica en Aristóteles, ética antirrelativista e política en Aristóteles, Hume, crítica das ideas de sustancia e causalidade, ilustración, os límites do coñecemento en Kant, Nietzsche, nihilismo, vitalismo e transvaloración, e por último, da razón vital, Ortega y Gasset, a razón poética, María Zambrano. Estate atento aos próximos vídeos porque faremos un exemplo de como facer un comentario de texto concreto dos que poden caer na PAU.